Segunda crónica da páxina web de Ase de Chantada, o Xuvinil A sufriu unha dolorosa derrota ante a Seca tras recibir o 2-3 definitivo no minuto 92. O descansos de Juan vencían por 2-0, pero unha gran segunda metade dos visitantes propiciou a remontada. No primeiro tempo foron superiores os chantadinos. Corría o minuto 23 cando Xende, tras unha boa xogada individual, servía para que Manute marcara o 1-0. Tras este tanto, os xantadinos continuaron a boa liña de xogo e chegaría o 2-0 no minuto 45 nas botas de Xende. No descanso, a Seca realizou tres trocos e na segunda parte o decorado de encontro cambiou por completo. Os pontevedreses fixéronse donos do encontro e pouco a pouco meteron a Chantada no seu campo. No minuto 61 chegaría o primeiro tanto do Aseca, que recortaba distancias. O Xuvinil A buscaba o terceiro gol á contra, pero o dominio visitante dificultaba tamén que os chantadinos tiveran opcións en ataque. No minuto 75 os visitantes igualarían de penalti. Co empate, os visitantes seguiron apretando, especialmente a balón parado, e no minuto 92 chegaría o cruel desenlace para os de Juan, co tanto pontevedrés que facía que o bo traballo ante un gran rival non servira para puntuar. Mellor resultado para o Xuvinil B, que está imparable, e impúxose por 3-1 a Monforte no seu terceiro partido de Copa. Os de Melendo adiantáronse moi pronto cun tanto de Noé, pero pronto empatarían os visitantes. Tras estes goles viuse un partido trabado e igualado, con escasas chegadas a ambas áreas, e ao descanso chegaríase co 1-1. Na segunda metade os chantadinos foron máis efectivos que os seus rivais e conseguiron o 2-1 por medio de Cristian, que definiu ben diante do porteiro no minuto 58. A sentencia chegaría cun gol de Porto cun gran disparo xa no minuto 90. Os cadetes conseguiron a súa primeira vitoria no play-off nun encontro que tiveron que remontar ata 3 veces para vencer por 4-3. O partido comezou mal para os de Rodrigo, pois os visitantes adiantáronse moi pronto cun disparo lonxano. Sen embargo, pronto reaccionarían os chantadinos e tras unha boa xogada trenzada por Álex e Lobelle, o meta desviaba o disparo deste último, pero Isma, atento ao rexeite, facía o 1-1. Nun encontro de ida e volta bonito para o espectador, os visitantes tomaban ventaxa de novo ao transformar unha pena máxima. Co 1-2 chegou ao descanso. Na segunda metade, Dani facía o 2-2, pero os visitantes contaban cunha nova pena máxima que paraba Martín. Non obstante, pouco duraría a alegría local, pois o Berín marcaba o 2-3 tomando vantaxe no marcador por terceira vez, pero de novo igualaban os de Rodrigo cun novo tanto de Dani. Cando todo apuntaba a igualada, un tanto de Isma, a falta dun minuto para o final, deu a vitoria aos de Rodrigo.